Moi bos días, benvidas e benvidos a un novo foro del Correo Gallego, hoxe centrado no presente e no futuro do agro galego, asunto do que imos falar ca conselleira de Medio Rural, María José Gómez. Moi bos días. Moi bos días. Grazas por acompañarnos e benvida. Chegaba vostede a consellería hai case 7 meses, pero vostede coñece moi ben o sector agrogaleiro, criouse entre vacas e aínda hoxe ten unha gran vinculación sector tan importante para a nosa economía, tamén para o noso modo de vida, non? Pero que somos, que nos define de alguna maneira como galegos. Cales son as súas prioridades á fronte da consellería para o desenvolvemento sostible deste sector tan importante? Bueno, esta consellería, como dicíamos hai un pouquiño, non? É unha consellería moi ampla. O sector gandeiro de vacún de leite é unha das patiñas deste CEMPES que é a Consellería do Medio Rural. Pero falando en líneas xerais, non? Pois os obxectivos que nos marcamos dende a Consellería é seguir traballando para ter un campo innovador, que somos xa un referente a nivel nacional, por suposto, pero tamén internacional, e a seguir mellorando pois nesa innovación, nese rural con moito futuro, apostando pois por todos aqueles mozos e mozas que lles apeteza, que queiran quedarse facer a súa vida no rural, pois apoiando para que esas iniciativas xermolen, seguir traballando pois por un rural cada vez máis productivo, pero non só no eido pois do vacún de carne ou de leite, hai moitos outros, como pode ser a horta, como pode ser o sector forestal, que tamén é pois o sector Galicia é a primeira potencia, como sabedes, no sector forestal en España. Hai moitos eidos nos que traballar, non? Seguir traballando pois eso para seguir sendo referente a nivel nacional, pois no mundo do campo. Bueno, efectivamente, hai moitas frontes abertas, por decirlo de alguna maneira, a prevención e extinción dos lumes, non? Que é unha cuestión tamén prioritaria. Tamén se fai política con iso, coidando o monte, non? Tamén se pode axudar moito a prever os incendios, a viticultura, que tamén é unha pata moi importante, e por suposto o sector forestal, que como dicíamos, Galicia é potencia, non? Dicía que Galicia está na vanguarda, non? De alguna maneira, en canto ás explotacións, temos explotacións que son exemplo neste momento a nivel estatal? Por suposto, temos, mire, fai uns anos, eu como ben dicías, non? Sempre estive vinculada ao sector gandeiro. Fai uns anos, pois un gandeiro galego tiña que mirar no resto de España, tiña que copiar do que facían noutras rexións, tiñamos que ir a Europa ver o que se facía pois en países como a Francia, a Holanda, a Alemania. E hoxe son eles quen nos miran a nós, non? Esa foi a gran revolución que houve no campo galego pois nos últimos anos. Hoxe temos unhas explotacións tecnificadas con tecnoloxía punteira, unhas ganaderías de leite e de carne de excelente calidade. Eu creo que hai que seguir investindo dende as administracións, neste caso dende a Consellería do Medio Rural, pois para potenciar ese un sector que é clave, non? Nos producimos, como digo sempre, o 42% do leite do país. Transfórmase preto do 75% dela en Galicia, é dicir, ese valor engadido queda aquí. Queda moito por facer, non? Seguir incrementando esas porcentaxes, pero tense andado moito. Pero un sector que ten como un dos seus principais problemas as dificultades para esa remuda xeracional imprescindible, non? Estímase que en uns anos, en pouquiños anos, van se xubilar 2 de cada 3 titulares de explotación. É dicir, temos o problema, como quen di, en riba de nós, non? Sí. Antes os gandeiros nacían gandeiros, agora fanse tamén gandeiros, non? Porque eso que hai que conseguir, non? Que a xente non va mude de alguma maneira o chip
e que ira apostar polo rural. Entendo que é unha das preocupacións tamén do seu departamento. Por suposto, e de feito, pois nese sentido, non? Estamos a traballar nese plan de remuda xeneracional, por un lado, con un plan de titorización a través das oficinas agrarias, que son ese vínculo directo entre administrado e administración, para que os técnicos das oficinas agrarias exerzan de titores deses mozos que se incorporan ás explotacións, poidan facer un estudo do que xa teñen e un acompañamento nese plan de mellora, nesas ideas que queiran implementar ou un asesoramento pois nos diversos aspectos que precisen. Entón vamos a poñer aos técnicos da Consellería ao servizo pois deses novos mozos ou non tan mozos que se incorporen ás explotacións para facerlles pois ese acompañamento, non? Técnico que sempre é necesario. E ademais, pois vamos a poñer en marcha o banco de explotacións, precisamente pois para que todos eses gandeiros que pois por diversos motivos, en especial pois porque lles chegou a xubilación e non teñan esa remuda xeneracional, poidan poñer esas explotacións nas que levan investido moitos cartos, poidan poñelas a disposición doutros gandeiros que queiran comezar de novo e xa teñan unha base para comezar, ou gandeiros xa existentes que queiran ampliar tanto a súa base territorial como pois as instalacións para esas explotacións xa existentes, e esta xente que se xubila poida ter un incentivo, ademais que sexa un complemento a esa pensión agraria, e dese xeito pois lles motive ceder esas instalacións a explotacións existentes ou a mozos que queiran incorporarse. Se está funcionando esa plataforma para conectar uns e outros? Funcionará a partir de... Están ultimando os últimos detalles, empezará a funcionar a finais deste ano. A finais deste mesmo ano. Hai algún exemplo no que Galicia se inspirara que estea funcionando fora das nosas fronteiras de algo similar? En Galicia xa se ven facendo de xeito autónomo por parte de gandeiros, non? Que pois o boca a boca, como ti ben sabes, non? Cerra unha explotación e un gandeiro que haxa na zona, pois entre eles se poñen en contacto. Que pretendemos facer con isto? Pois que a administración ter un papel máis activo para incentivar economicamente ademais a estes gandeiros que cesan e que sexa pois unha práctica máis estendida se cabe, non? Pero xa é verdade que en zonas onde hai demanda xa se ven facendo isto nos últimos anos, instalacións modernizadas que pois, por falta de remuda que pechan, xa están actualmente pois en mans de outros gandeiros que deciden apostar por elas, ou de algún novo. Coñezo tamén algúns casos de xente que non tiña ningunha vinculación co sector, pero que sí quería ser gandeiro. Eses que non nacen gandeiros, non? Que tamén hai algún caso. Pois para eses, creo que é unha... vai a ser unha ferramenta moi útil, non? Porque non están en contacto directo como pode estar un gandeiro xa existente, senón que acudindo a unha oficina agraria poida ver que abano de posibilidades ten para iniciarse no sector. Para que esa ferramenta funcione, ten que haber xente que queira apostar por este sector, non? Xente que queira vivir do campo, vivir no rural e vivir do rural tamén. En este sentido, non sei se se detecta que hai efectivamente interese por parte da xente nova ou hai que seducir aínda a xente nova para que aposte tamén polo rural. Bueno, dende o ano 2009 levamos máis de 5.000 mozos incorporados a explotacións, ben sexa a pequenas explotacións ou a explotacións un pouco máis grande, pois asociándose a xente que xa estaba traballando, ben foran pais ou en sociedades que diversos que se agrupan, non? De ter unha pequena explotación, pois pasan a ter unha nova explotación, pois, sexa en modo SAT ou sociedades de diversas maneiras, non?
Que hai interés? Sí, eu creo que sí. No campo é un traballo duro. Ten que quedarse aquel que teña motivación, que lle guste. Eu creo que no campo, fai anos, pois moita xente se quedaba, pois, ao mellor por non arriscar, por continuar con ese negocio familiar, non? Eu creo que no século XXI temos que ser competitivos, dende a administración temos que axudarlles a que sexan competitivos neste mundo tan global que temos, e ten que estar aquela xente que de verdade queira estar, non? Creo que é moi importante para ser feliz, pois dedicarte a aquilo que che gusta de verdade. Que non sexa unha obligación quedar no campo, pero que todos aqueles que queiran estar, pois nós desde a administración, con esas axudas á incorporación, que poden chegar ata 70.000 euros, aínda que a media veñen rondando os 40.000 euros de axuda á incorporación deses mozos, bueno, pois é un incentivo que che axuda a dar ese primeiro paso, non? E aí vamos a seguir insistindo. O incentivo máis importante é que a xente vexa que é rendible, que se pode vivir do rural e vivir no rural, non? Pero que se pode vivir, non? Con dignidade, non? Para iso, pois hai que ter un rural que estea altura dos retos que ten e que poida tamén facerlle fronte a todas as cousas que van xurdindo, non? Este ano, por exemplo, pois o temporal quer que hai moi pouquiñas datas, o xabaril, o lobo, as enfermidades que estamos vendo tamén nas explotacións, un ano moi complicado para o sector, non? O sector primario é así. E iso desanima tamén, non? E iso desanima. Por suposto, bueno, calquera empresario, calquera empresario, hoxe os gandeiros e os agricultores son empresarios, teñen que facer fronte pois a moitas dificultades. O sector primario é así, dependese de moitos factores externos a un, non? Unha das cousas máis importantes pois é ese equilibrio nos precios. Eu sempre digo que ten que haber un equilibrio e unha estabilidade, que ti sepas, teñas un horizonte de estabilidade, é moi importante, porque che axuda a querer emprender. Si hai moitas oscilacións, sempre nos vamos a mover nesa inseguridade que non sabes o que vai vir. Porque para emprender no rural fan falta inversións moi potentes, porque hoxe pois unha ganadería ou unha instalación de horta ou, bueno, pois precisase un investimento moi importante. Entón, pois un agricultor ou un gandeiro ten que ter esa estabilidade de precios, temos que ser capaces de darlle esa seguridade. Si un empresario sabe que vai ter uns beneficios, que vai ter unhas marxes dignas, pois a xente animarase a estar no campo. E do outro xeito, pois non. É unha das peticións que lle fai tamén o sector a administración, non? Que estea un pouco vixiante para garantir que o prezo que reciben polos seus produtos é o xusto, non? Sí. Que cubra, sempre se dice que cubran os custos de producción. A lo menos. Eso non é suficiente. É que se ti vas a traballar para cubrir os custos do desplazamento, eso ti dirías, bueno, pois non, esto non me renta, non? Un gandeiro, como digo, é un empresario e ten que ter uns beneficios para investir no seu negocio, e para que lle quede un sueldo a final de mes nese digno. Sentido, nese sentido, desde a Consellería, vais a tamén facer ese labor vixiante para que o sector reciba tamén o prezo xusto que bueno, merece? Os mercados, sabes que de momento non podemos intervir os mercados, pero sí sempre dialogar cos diferentes axentes, sexa productores, empresas e distribución, pois para que haxa ese equilibrio nos prezos, que é moi importante tamén concienciar, non? A todas as patas do sector, que temos que colaborar todos, non é cousa só da administración, é cousa de todos, e en Galicia temos un sector primario moi potente e temos que ser todos, os consumidores tamén, conscientes de que un agricultor e un gandeiro mantén o territorio. Gústanos a todos sair unha fin de semana a visitar calquera punto de Galicia, velo verde, velo cuidado, velo activo. Pero para que haxa esa actividade, ten que haber xente que se adique ao sector primario. Entón, temos que ser todos conscientes tamén de a importancia que temos todos
para dende cada un, cada individuo, para colaborar en que eso sexa así. Outro aspecto fundamental, a formación, dicíamos antes, o gandeiro, antes nacíase gandeiro, agora o gandeiro moitas veces faise, non? Hai un labor de formación, o que Galicia tamén está incidindo, é suficiente que a oferta formativa que temos nestes momentos, está satisfeita a consellería, que a resposta a cada demanda que está tendo esa oferta formativa, hai mozos que queiran sí. formarse para ser gandeiros? Sí, bueno, sabes que dende a Consellería temos os centros de formación propios da Consellería do Medio Rural, dende Educación tamén hai ciclos de FP enfocados ao medio rural, pero bueno, a mí me toca falar dos meus, non? Temos na actualidade 518 alumnos formándose nos centros educativos dependentes da Consellería. Case a metade, 219 son mozas. Hai unha tendencia a suba, sí. Incluso en algún ciclo pues cubrimos a totalidade das plazas, non? Este ano ofertábamos máis de 360 plazas novas. Temos, xa che digo, algún ciclo cuberto ao 100% e outros ao 70%, non? Hai demanda, sí. Incluso xente que ven pois de outras partes de España a formarse aquí. Temos un dos nosos centros, é o centro de Sergude. Somos referencia, entón, somos referencia. Somos referencia, sí, somos referencia, ven xente de outros lugares de España incluso a formarse aos nosos centros. E tamén é verdade que hai moita xente que deses centros pasa pois a universidade a formarse pois en carreiras relacionadas co medio rural, como pode ser agrícolas ou forestais ou veterinaria. Entón, bueno, eu creo que eses centros seguiremos traballando para darlles un pulo, tamén para activar as residencias, non? Para que todos aqueles mozos que se desplazan de outras zonas aos nosos centros poidan ter a facilidade de quedarse nas residencias propias dos nosos centros. Véxase, por exemplo, a residencia de Sergude, que vamos a ampliar este ano, non? Os sectores están se incorporando mozos, tamén inmigrantes, non? Que é outro colectivo tamén moi interesante. Podería ser beneficioso que, de alguna maneira, pues este colectivo de inmigrantes que se pode incorporar ao sector recibirá formación para poder tamén contribuir a esa profesionalización tan desexable? Sería o máis desexable, non? Porque especialmente pois no sector lácteo hai moita falta de man de obra, non? Unha man de obra que se suple precisamente pois con moitos inmigrantes que veñen sin formación, a maior parte deles, sería moi interesante, por suposto, facerlles formación. Estamos en elo, non? Tamén dende Estás a consellería, de maneira, fórmulas. Dende ambas consellerías, tanto a de medio rural como a de emprego, para dar esas microformacións, porque non podemos pretender ao mellor que esta xente que xa ven para traballar pois se meta nun ciclo de 2 anos, pero si sí facer microformacións para que teñan uns coñecementos básicos a hora de entrar a traballar nas granxas, que, como digo, bueno, pois cada vez están máis profesionalizadas. E outra das prioridades tamén que están enriba da mesa é que as terras sexan produtivas, non? Ainda hai moita terra que non é produtiva en Galicia, e eso é riqueza tamén que estamos perdendo, e tamén perigo, non? Para que en algún momento o lume poida devorala, non? Porque vemos que así, a terra que non está cuidada pois sempre ten ese perigo, non? De caer nun incendio. Pero como se está facilitando dende a Xunta que haxa máis terras para cultivar ou para o gando? De que maneira? Bueno, dai a sensación de que vai lento todo ese proceso. Bueno, primeiramente hai que ter en conta que o 98% da propiedade do territorio está en mans privadas, non? E o dereito da propiedade, como sabedes, é sagrado, vou utilizar esa palabra, non? Entonces, bueno, ten que ser de xeito voluntario, non? Pero se ven traballando nas concentracións parcelarias, dende o ano 20 pechamos preto de 30 concentracións, 20 tantas, e temos 79 abertas. Ben, é verdad que
unha parcelaria se pecha cando se entregan os títulos de propiedade, non todo depende da Xunta de Galicia, non? Esa entrega de títulos, bueno, pois non depende directamente de, da Consellería, aínda que, si ben é verdade, a posta a disposición da concentración, sí, moitas desas 79 xa están teóricamente rematadas, aínda que ao mellor os títulos non están entregados. Non máis, son procesos difíciles porque se hai calquera reclamación, bueno, pois hai que darlles trámite, non? Pero a través da Lei de Mobilización de Terra Agraria estamos traballando con outras figuras, como poden ser as aldeas modelo, especialmente na zona de Ourense, que hai un minifundio moi grande, cos polígonos agroforestais que se poñen a disposición. Vimos a semana pasada de visitar o de Cualedro, precisamente, que son zonas bastante despoboadas, pero con ganadería en extensivo. Eses polígonos son moi útiles para eses gandeiros. Poñendo en marcha pastizais, que tamén son unha ferramenta moi útil. Este ano levamos no presuposto 3,7 millóns para implementar en pastizais. E co tema das permutas, que falábamos tamén das permutas agrarias, que é unha iniciativa privada, e entre os propietarios pois reorganizan os seus terreos. Danlle unha maior axilidade, porque non hai procedementos complexos detrás. Son ferramentas moi útiles pois para poñer a disposición máis terra agraria. Despois está pois o Banco de Terras, que ven funcionando dende hai tempo, tamén dependente da Agader, donde os demandantes poden alugar pois esas terras que están a disposición por todo Galicia. Non? Esta semana presentaba vostede os seus orzamentos do seu departamento, algo avanzaba agora na súa resposta. Cales son as prioridades o máis destacado desas contas para o ano que ven? Bueno, pois como dicía, esta é unha consellería que é moi ampla, non? Hai moitas prioridades. Por un lado, seguiremos traballando dende a Dirección Xeral de Ganadería na sanidade animal, non? En canto a sanidade animal, pois van 30 millóns dedicados a sanidade animal e vexetal, 5,4 millóns de euros para paliar os danos efectuados pola EHE na cabana gandeira, para dar esas indemnizacións aos gandeiros que se viron afectados pola EHE. Eses 3,7 millóns en pastizais tamén na Dirección Xeral de Ganadería, que é quen implementa eses fondos. Seguiremos vacunando contra a lingua azul, que é un mal que sigue estando aí, é unha ameaza realmente para a cabana gandeira. Fomos pioneiros en vacunar de xeito gratuito toda a cabana gandeira de Galicia, ese millón de vacas. Este ano pois seguiremos con esa vacinación gratuita, totalmente gratuita, que é moi importante. Leva tamén parte dese orzamento. En canto á Dirección Xeral de Montes, vamos a implementar 15 millóns de euros en silvicultura e plantacións tanto de coníferas, de piñeiro, para ser máis claro, e frondosas. A silvicultura é non só plantar, senón coidar esas plantacións, desbrozalas, podalas, facer eses clareos. Pois vamos a implementar 15 millóns de euros en esa medida. En canto a Dirección Xeral de Defensa do Monte, o que todo o mundo coñece como incendios, pois levamos 90 millóns para prevención e extinción, un incremento. Sempre hai incremento nesas partidas de incendios, ademais de esas melloras laborais dese persoal que estaba traballando 6 meses, que xa neste ano 24 traballou 7 meses, e o ano que ven serán 8, pois esa partida son 8,8 millóns nas melloras das condicións dos traballadores deste servicio. Sí. En canto a GACAL, que a parte de promoción e formación, levamos tamén unha partida importante para formación e mellora dos centros educativos,
pero tamén unha partida de 8 millóns para seguir promocionando pois eses produtos, deses 38 selos de calidade que temos, tanto de OS como a IGPs, como produtos en ecolóxico ou ese selo de artesanía alimentaria que tanta por os produtos por os que nos recoñecen en todo o mundo, non? Falar de produtos de calidade do sector primario, pois eu creo que todo o mundo recoñece esas vontades dos nosos viños, das nosas patacas, ben sexa das da Limia ou as de Coristanco, dos nosos pementos. Vamos a seguir promocionando esa producción tamén de pequenos productores, porque moitos deles son, non se pode falar só dos grandes, sino tamén pois daqueles que emprenden con un negocio no rural, elevan eses produtos pois por todo o mundo con selo de Galicia, non? E dende Agader pois seguiremos traballando en mobilización de terras, van máis de 20 millóns de euros para eses procesos de mobilización, e outros 20 millóns van para camiños, non, para ese apoio aos concellos para que melloren esas infraestructuras tan importantes no medio rural, pois para comunicar as distintas poboacións que están moi dispersas e que coa maquinaria tan pesada, non, que anda a diario por elas, pois se deterioran moito. Bueno, como dicía, efectivamente moitas frontes que atender. Eu quixera pedirlle para rematar unha mensaxe para os gandeiros que neste momento pois se poidan ver desanimados porque pois os prezos non son os que lles gustarían, porque leve un ano difícil entre a EHE, entre a lingua azul, que o mellor sufriron danos polo xabaril, o mellor polo lobo, pola borrasca Kirk. En fin, que foi un ano complicado, que aínda arrastramos a guerra de Ucraína, a suba de prezos. En medio de tantas dificultades, que lles diría a conselleira de medio rural de cara ao futuro, non? Do que está por vir. Bueno, eu sempre digo que o sector primario de Galicia temos que estar moi orgullosos do que somos. Sempre foi difícil traballar no campo, sempre foi difícil traballar na ganadería, hai anos máis complexos e outros menos. Temos, eu creo que os ganteiros pensan, a inmensa maioría, o mismo que penso eu, non? Saben das dificultades que hai, saben que a Consellería do Medio Rural está aí para axudar na medida que pode axudar unha administración. Véxase, pois, o ano pasado as axudas que lles demos aos gandeiros de carne para paliar eses baixos prezos que había. Pero eu quedome co, sempre me gusta ter unha mensaxe positiva, non? Creo que o mundo o rural de Galicia ten moito futuro. Creo que hai que seguir apostando por estar aí, a pesar das dificultades que poidan xurdir. O camiño nunca é doado, sempre hai pedras, non, nese camiño, pero eu creo que o rural de Galicia nos temos que sentir moi orgullosos do lugar no que estamos, que é un rural que é referente en todo España, nos distintos sectores, pero somos xa referente, que temos que seguir dende a Consellería, se vai a seguir apostando por ese apoio ao rural, en nos distintos e diversos eidos, e quedarme con esa mensaxe, non, de que eu creo que temos un futuro próspero, e ilusionante por diante, non? Pois con esa mensaxe nos quedamos. Moitísimas gracias, conselleira, por acompañarnos. Estaremos pendentes das liñas de acción do seu departamento. Gracias hoxe por explicarnos aquí un pouco pues, que se vai facer de cara ao ano que ven. Graciñas. Gracias. Gracias a todos por seguir un día máis nos foros del Correo Gallego. Facemos breve pausa e seguimos xa cunha interesante mesa con convidados que en nada lles presentamos. Continuamos cos foros del Correo Gallego, falando hoxe do presente e do futuro do sector agrogandeiro, e como dicía, hai uns interes a conselleira do Medio Rural, María José Gómez.
o porvir do noso sector agrogandeiro pasa sí ou sí pola formación, pasa pola aposta por esa calidade dos nosos produtos e pasa polo aproveitamento das nosas terras. Son liñas de acción nas que está traballando o Goberno galego e das que imos falar hoxe co director do Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Sergude, con Juan Carlos Ferreras. Moi bons días. Bos días. Que tal, benvido. Ca xefa da área de formación de AGACA, a Axencia Galega de Calidade Alimentaria, Xiana Perales. Moi boa, Xiana. Hola. Que tal? Gracias por acompañarnos. E co subdirector xeral de Planificación de Extensión Agraria, Juan Manuel Martínez Barral. Moi boas, Juan Manuel. Bos días. Benvido. Bueno, pois, vostedes que están en contacto con tantos axentes esenciais neste sector, falábamos aí uns intres dos momentos tamén difíciles, non? Que se teñen pasado este ano, pero tamén das fortalezas dun sector que está continuamente evolucionando, non? Como ven o futuro do noso sector agrogandeiro, Juan Manuel? Bueno, pois eu vexo con moito optimismo, como falaba antes a conselleira, falando da xente moza que se está que quere vir ao campo, pois nos últimos anos pois houbo moitos mozos que decidiron incorporarse á actividade agraria, creo que foran sobre 5.000. Este ano no departamento que estou eu, tratamos de apoiar a esas incorporacións mediante un programa de titorización. Pois temos encima da mesa outras 400 e pico solicitudes de persoas que se queren incorporar, cerca de 200 persoas maiores que tamén decidiron tratar de incorporar esa actividade agraria. Entón, coñecendo un pouco o sector primario, a potencialidade que ten o que ten hoxe en día, pois eu penso que hai que verlo con optimismo e traballar para que siga mellorando e siga crecendo, agricultores e agricultoras pois podan facer un pouco a súa vida moi digna, que teñan unha profesión que como outra calqueira, que podan vivir como outra calqueira profesión. Uh-huh. No rural galego, non? Que non queremos ver baleiro, non? Non que... Queremos fixar poboación, ese claro, outro dos objetivos tamén. Claro, é importante que as axente no campo para que as terras, a paisaxe, as explotacións sigan mantendo esa idiosincrasia do territorio galego. Despois volvemos sobre esas ferramentas das que falaba, ese proceso de titorización, esas ferramentas que están en marcha para precisamente garantir que esa xente que se quere incorporar ao rural poida facelo, uh-huh, e poida ter axude, poida ter acompañamento, que ás veces é o que pode axudar a decidir a unha persoa, non? A dar o paso, non? Podes telo na cabeza, pero se non tes as facilidades, o mellor non o faz, non? Despois un pouco podemos contar mellor como funcionan, pero por tamén darlle a palabra a Xiana e a Juan Carlos sobre a pregunta que facía eu, non? O futuro do noso agro, que, bueno, pois non está exento de dificultades e de obstáculos que hai que superar, pero como se presenta? Uh-huh. A ver, eu, dende a Axencia Galega de Calidade Alimentaria, a verdade é que sempre pensamos que a formación é un piar básico. Sabemos todos que para o desenvolvemento adecuado, axeitado dunha sociedade, a formación é fundamental, non? Entón, digamos que nos vemos todo un pouco relacionado, non? Eses productores que presentan no mercado esos productos de calidade diferenciada non poden facer a súa tarefa sen unha... sen abarcar tanto a investigación como a adquisición de coñecementos, ¿no? Dende un plano totalmente práctico, ¿no? Entón, dende a xencia é unha das cousas que defendemos e que estamos intentando loitar para que cada vez se coñeza máis os nosos centros de formación e experimentación agraria. Loitamos moito porque esta formación, o que digo, ¿no? Que se saiba o máis práctica posible. Gracias, pues, lógicamente, ás instalacións e actividade que desenvolvemos ali. Entón, para mí, o futuro do rural pasa, indubidablemente, por unha boa formación, unha moi boa formación, que desde a administración pues, estamos intentando dar os nosos mozos e mozas para que o futuro vaya un pouco por aí, ¿no? Ao final, como digo, todos estes produtos e a mellora continua pasa sempre por adquisición de coñecementos. E non hai nada mellor que adquirilos dunha maneira práctica, non? É o que defendemos dende a Axencia. O lema global da FP, non? Da formación profesional e aprender facendo, nos levamos eso na sangre, non?
bueno, un pouco por aí creo eu que van os tiros. Cinco centros de formación e experimentación nos que se aprende facendo, non? Como sí. Di, hoxe temos conosco o director dun deses centros, situado moi preto de nós, moi preto de Santiago, o centro de Sergude, que xa é tamén un referente, non? Dende hai moitísimo tempo que vostede dirixe dende o 2021, creo que me decía, non? Bueno, efectivamente, a formación práctica que se dá en Sergude, non? Aí está tamén a clave, non? Para ter tamén un sector agrogandeiro profesionalizado e que vaya sempre a mellor. Sí, alabas ou preguntabas polo futuro do sector, penso que é un futuro prometedor. A afirmación se basa un pouco en datos objetivos de nos temos os ciclos de gandaría e asistencia en sanidade animal, tanto o dual ordinario como o dual intensivo, donde temos completas as prazas e quedaron moitas persoas sen praza, en lista de agarda. Temos o ciclo de produción agropecuaria orientado tamén a agricultura, horta e tamén gandaría, donde tamén está completo o ciclo. O ciclo de aproveitamento e conservación do medio natural, ciclo orientado ao tema forestal, e tamén casi completas as prazas. Iso quere dicir que a xente nova ten interese por o medio rural e por intentar traballar no campo galego. Fixos en ese sentido un labor nos últimos anos, non? Para un pouco dar a coñecer esa oferta, primeiro para que primeiro é chegar á xente, non? Que a xente saiba algo que pode facer, e tamén por seducir as novas xeracións, non, Xiana? Que a xente nova saiba que ten esa opción, non? De dedicarse a un campo, pero ten que haber algo vocacional, algo que enganche, non? Tamén. Sí, a ver, a verdade é que se non hai algo que enganche, non? Pois é moi difícil, pero sí que é certo que nos últimos anos a Cal, por exemplo, ha apostado moito pola formación dual intensiva, que se chama agora dual intensiva, co último cambio que houve na lei de FP. Digamos que esta formación o que fai precisamente que os alumnos dende o primeiro ano que cursan os ciclos de FP xa parte da súa formación, eu creo que un 33%, a realizan nas empresas. Empresas que demandan xente profesionalizada e capacitada e que además están ansiosas de contratar a estes alumnos e a estas alumnas, non? Entón, como digo, pois das 364 plazas que ofertamos novas este ano, como dicía a conselleira antes, 110 foron nesta modalidade, non? Apostamos fortemente. Tamén é certo que a nova lei de FP agora mesmo xa contempla os ciclos anteriores que anteriormente se chamaban ordinarios, un pouco por esta vía, non? De intentar formar os alumnos e as alumnas unha parte nas empresas para que teñan tamén ese contacto co tecido empresarial para que a integración no mercado laboral se xa pois, máis suave, non? Máis natural, de alguna maneira. Un pouco, como te dicía, claro, nos temos eses cinco centros de formación profesional pois repartidos por toda Galicia e tamén temos un centro de formación en Monforte que está máis especializado pois máis en formacións máis pequenas, habilitantes, que son as que ao final a normativa reguladora exixe para o exercicio da actividade profesional no sector primario, non? Pero bueno, falando outra vez ou voltando á formación profesional, pois son 14 ciclos os que damos nos cinco centros e que, bueno, que logo, digamos, a elección dos ciclos en cada un dos centros non é algo arbitrario, é dicir, están elixidos un pouco tendo en conta a súa contorna, non? Por ponerte un exemplo, Guísamo, por exemplo, está nunha zona do territorio da Reserva de Biosferas de Mariñas Coruñesas, Terras de Mandeo, polo tanto, ten unha riqueza paisaxística enorme e ademais tamén está nunha contorna moi residencial, polo tanto ali os ciclos de paisaxismo medio rural e o de sardinería e florería pois teñen todo o sentido do mundo. Sergude, evidentemente, sabemos que a área é fundamentalmente gandeira, existen moitos productores ao redor, entón, pois, lógicamente, ten todo o sentido tamén que eles este. E logo, temos outros centros que están máis especializados nos ciclos forestais, como é o caso do Pedro Murias en Ribadeo, o de Becerreá e o de Lourizán en Pontevedra, que
lógicamente, como dixo antes a conselleira tamén, pues claro, 50% da madeira que se corta en España, provén de Galicia. Entón, a súa situación, que é na vertente atlántica, na zona das da Mariña Lucense, pues é onde se concentran a maior parte destas empresas de aproveitamento madeireiro, ¿no? Entón, ao final, digamos que os nosos alumnos ten na contorna dos centros onde se forman, pois as empresas onde probablemente poidan integrarse, ¿no? A hora de encontrar traballo. Ademais, bueno, un pouco pois, o tema da inserción laboral. Al final, o sector primario sabemos que carece a día de hoxe de profesionais formados no sentido de que as empresas necesitan cada vez máis persoas profesionalizadas, non? Entón, bueno, pois é unha forma de proporcionarles pois a estas persoas e as propias persoas pois que encontren e atopen traballo pois ao lado onde se formen. E como é a experiencia dos alumnos de Serugude? Como son os alumnos? Queren coller unha explotación, queren traballar nunha, veñen xa teñen orixe familiar, non? E por eso tamén esa vinculación que se observa como director dese centro? Hai de todo. Temos alumnado galego e alumnado de fora de Galicia. Temos unha alumna de Málaga, Sanlúcar de Barrameda, Canarias, Madrid, curioso, ¿no? Cartagena. Que poden facer unha OCP a Galicia, veñen, o rural galego. Claro, veñen facer o ciclo superior de gandaría e asistencia en sanidade animal, donde unha porcentaxe máis ou menos do 30% o utilizan como salto para estudos universitarios. Uh-huh. E outro 70% pues hai alumnos ou alumnado que ten explotación gandeira na súa casa, e hai outro porcentaxe importante de alumno que urbanita e que quere trasladarse a traballar e a vivir no rural. Tanto unos como outros ten moito interese por lo ciclo. Nos anos que eu levo aí son alumnos moi aplicados, con motivación, con moita motivación, que les gusta moito o ciclo, e que nun futuro nos intentamos facer un seguimento cada 6 meses de cal é a situación dos nosos exalumnos. O ano pasado, por exemplo, matricularonse en veterinaria 6, dos das 22 plazas que temos, 6 matricularonse de veterinaria e 2 de enxeñería agrícola. Este curso matricularonse 8 de veterinaria e 1 de enxeñería agrícola, e o resto están traballando no sector. Todos os demais están traballando? Todos os demais están traballando. A inserción laboral é do 100%. Isto xa desde hai uns anos. Bueno, eu levo aí dende o 21, intentamos facer un seguimento con pequenas enquisas por correo electrónico, preguntando... Estar en contacto con eles. Preguntando, pues, estás traballando, en que estás traballando, onde estás traballando, etc. Recentemente fixemos unha... no salón de actos para o alumnado dos segundos cursos, unha pequena mesa redonda de exalumnos que algunos han sido emprendedores, han montado su propia empresa, outros traballan na explotación familiar, outros están traballando por conta allea en outras explotacións, pero sempre con, digamos, persoal cualificado, que son un pouco os encargados da granxa, os encargados dos invernadoiros. Que penso que bueno, que como decía antes, o futuro é prometedor, o alumnado está moi motivado, quere continuar no rural, e a orixe do alumno é moi variada, tanto do propio medio rural galego, de fora de Galicia, como das cidades galegas. Temos alumnos desde Tui a Monforte, a Lugo capital, a Coruña capital, hai varios, a Santiago mismo tamén, hai de todo un pouco. Todos eles eu resaltaría que ten moita motivación por los ciclos e por continuar no
no medio rural. É por formarse. É por formarse, sí. Entendo que eso tamén pasa nas solicitudes que reciben en planificación de extensión agraria, non? Entre esa xente que se quere dedicar ao rural, antes dicía que hai 400 e pico como en lista de agarda, non? No, solicitudes... Perdón. A ver, desde... Que non están tramitadas aínda, vamos. Están tramitadas, efectivamente. Bueno, desde extensión agraria nos... que traballamos, a estrutura nosa está baseada no que son as oficinas rurais, que están distribuídas por todo o ámbito territorial. Hai 67 oficinas. E que son tan importantes. Claro. Entonces eles son o punto de próximo das explotacións, o punto de contacto cos problemas, coas necesidades que ten o sector. Uh-huh. Digamos que as solicitudes de axuda para a incorporación, hai unhas solicitudes, bueno, como falaba antes a conselleira, que por cada... poden recibir ata 70.000 euros por incorporarse na actividade agraria. Digamos que esas directamente non as tramitamos nós. Digamos que a función das oficinas rurais é, por unha parte, de dar apoio ás distintas unidades administrativas que ten a Consellería Medio Rural, neste caso, pois, as axudas para a incorporación dos mozos son tramitadas por outra subdirección, por a Dirección Xeral de Gandaría. A función das oficinas rurais, nese caso, é de axudar na tramitación desas solicitudes de axuda. É decir, que non é pouco. Porque, bueno, ainda que temos hai moito persoal nas oficinas, hai entre 80 e 90 persoas que son enxeñeiros agrícolas ou enxeñeiros agrónomos, hai máis de 200 veterinarios, e hai cento e pico persoal administrativo. É dicir, todo ese persoal está adicado a atender as necesidades que hai no rural. Entón, bueno, falábamos de 400 e pico, claro, solicitudes, están un pouco, claro, tramitándose. Antes falábamos de que perspectivas, bueno, decía que era optimista, porque, como decía antes, cada ano, nos últimos 15 anos, cada ano, incorporáronse entre 300 e 400 persoas á actividade agraria. Agora temos encima da mesa, pois, máis de 400 para incorporación de mozos, 170 aproximadamente de incorporación de persoas maiores. Esa nova axuda que saiu, que se incorporou, digamos, neste novo período de axuda esta PAC, da Política Agraria Comunitaria, no plan estratégico, que, bueno, dende a Unión Europea, pois decidiron abrir esas axudas para a incorporación á actividade agraria a persoas maiores, neste caso, pois en Galicia, entre 41 e 55 anos. Tamén é interesante, non? Claro, penso que a nivel España, a nivel Europa, esta problemática de peche de explotacións, de... incorporación, de reducción de número de explotacións, pois estáse producindo a nivel de Europa, entre os países, e a nivel de todas as comunidades autónomas, aquí neste caso de España. Entonces, bueno, penso que a idea é que fai falta traer xente ao sector. Entonces, como falábamos antes, non só xente que viva, que sexa, que faga unha sucesión familiar, é decir, que xa tiveran os pais unha explotación, sino que para tratar de favorecer ese relevo xeneracional é importante atraer a xente que non está vinculado actualmente con agricultura. E, bueno, pues estáse vendo que sí que hai xente interesada que non procede da agricultura, está xente interesada en incorporarse a actividade. Uh-huh. Unha das novidades que temos este ano é ese proceso de titorización, ¿no? que se, claro, pon en marcha. Claro, no marco da política agraria comunitaria, cando se estuvo definindo o plan estratégico do Estado, pois a Unión Europea promovía que tiñamos que facilitarlle asesoramento a comunidade autónoma, todos os países teñen que ter un sistema de asesoramento para asesorar a todos esos agricultores e, en especial, as persoas que se incorporan. Entón, aí saliu un pouco ese programa de titorización. Entón, bueno, a estrutura que ten a Consellería de Medio Rural, esas 60 e pico oficinas con ese persoal especializado, pois era... moi tentador para intentar facer un programa de titorización, de asesoramento público para acompañar na incorporación
tanto as persoas mozas como as persoas novas que se incorporan. Entón, pois este ano foi o primeiro ano, está sendo o primeiro ano que se está poñendo en marcha. Vai ligado ese programa de tutorización a solicitude de axudas de incorporación para digamos que é un requisito que teñen que cumplir as propias persoas que se incorporan de ser tutelados por unha persoa da administración. Entonces, digamos, que tal experiencia? De momento estamos empezando, posto que digamos que a primeira fase na que estamos traballando é hasta unha vez presentada a solicitude hasta o proceso de aprobación. Entonces aí planteamos un procedimento no que queríamos falar con todas as persoas que se incorporan, é dicir, facemos unha entrevista para coñecer un pouco que é o que queren facer da súa vida, en donde se queren, en que actividades se queren instalar ou por qué, si van a unha explotación familiar, si non van a unha explotación familiar, e intentar orientalos nos investimentos ou nos plan de negocio que teñen que fazer de aquí a futuro. Isto, digamos que ese contacto, ese primer contacto de entrevista, mas logo tamén desde as oficinas se visita a explotación para, bueno, para ter un plasmado, para ver físicamente onde se vai instalar. E logo tamén se lles programa, porque nos tamén pensamos en concordancia con ALACA, que a formación é moi importante, entonces a cada un deles se lle intenta axudar a plantear un itinerario formativo para que, por unha parte, cumplan os requisitos de unha formación habilitante que é exigible para poder realizar a actividade agraria, e por outra parte, pues para que melloren na práctica, digamos, da realización da agricultura na súa explotación. Entonces, eso digamos que é unha primeira fase. A tutorización continuará durante 3 anos máis, é dicir, vamos a estar acompañando a esas persoas pois atra máis ou menos 4 anos para que, digamos, que en calquera momento que precisen axuda, pois teñan a unha persoa titora que lles poda informar ou acompañar ou decir, bueno, resolverlle os problemas. Neses 3 anos tamén vamos a plantear actividades de asesoramento puro, pois, bueno, a Comisión Europea nese regulamento, na súa normativa, di que hai que prestar asesoramento en temas relacionados, pois, co uso sostible de fitosanitarios, co uso de fertilizantes, de todos os requisitos que hai que cumplir das axudas da política agraria comunitaria, que son moitísimos. Temos unha normativa, o sector ten unha normativa moi amplia que é moi difícil de coñecer. Entón, o que tratamos é de acompañaros e de adiantarles un pouco todos esos requisitos, todas esas condicións que teñen que cumplir para poder desenvolver a súa actividade sin pouco. A idea da tutorización é acompañalos, saber eles que teñen unha persoa ao seu lado para resolverlle cantos problemas. Porque ás veces as dificultades ou parece que ves un mundo de cousas que facer, pero cando des o mellor ese acompañamento, pois é máis doado, non? De algún xeito. Claro, é un pouco ir marcándolle pasos e marcándolle fases que ten que ir cumplindo para crear a súa propia empresa e instalarse, digamos, con solvencia. Bueno, pois en todo ese traballo tamén se fala da formación, porque ás veces, pois eso, a orientación é, mira, tens que formarte aquí, tens que estudar isto, tens que ir a formarte neste eido, que precisamente, aunque vostedes tamén supervisan, non? Esa formación que está funcionando moi ben. Non sei se a oferta formativa que temos neste momento podemos dar por satisfeitos. A ver, en este ano, como dicía antes, foron 364 prazas a maiores no primeiro curso, vamos, que se ofertaron. Como dicía, 110 son en unha modalidade dual intensiva, pero temos máis de 500 alumnos e alumnas matriculadas nos nosos centros. Vale? A verdade é que, para min personalmente é moi satisfactorio ver como, pois, logo de rematar os estudos, digamos que a opinión da súa formación nos nosos centros se doa, non? Entón, ao final, pois, dis, bueno, hai unha parte que parece que se está facendo ben.
Fora tamén se recoñece esa excelencia claro. formativa. Sí, tamén. A verdade é que os alumnos cando saen mayoritariamente pues, saen contentos e sobre todo porque, bueno, ao final a súa incorporación no medio rural en as empresas do sector pois pues, é relativamente sinxela, non? Entón, pois, eso, lóxicamente, é importante. Eso non quita que, lóxicamente, temos que mellorar, temos que dar a coñecer todavía máis os nosos centros. É verdade que bueno, hai unha labor moi importante aí detrás, por eso, pois, mesas redondas como esta, pois, nos sirve a nos uh-huh. para facer un pouco tamén de publicidade e mostrar a nosas pois, excelencias, non? De alguna maneira. E eso pasa, como dicía antes, pola formación práctica, que sempre quero poñer en valor, porque bueno, temos persoal especializado que pois que realiza o traballo con moito esforzo e moi motivado, moita da xente que traballa con nós, despois que contamos cunhas instalaciones que nos permiten precisamente acercar, non, o sector aos alumnos, porque non é nada teórico, é dicir, é todo a nivel práctico, claro, contamos pois, por exemplo, con simuladores forestais, non, que pois ao final os alumnos e as alumnas aprenden a traballar cunha procesadora forestal sen estropear a propia maquinaria, é dicir, non simulador non pasa nada, non? Pero teñen unha situación, vive unha situación moi real e despois, lóxicamente, temos unha superficie agraria moi extensa onde realmente realizar a actividade real, non? Non, como digo, non é nada teórico, todo práctico. Temos apiarios, temos pues eso, tractores forestais, tractores agrícolas, é dicir, que se vive, non, o sector. E ademais, unha cousa tamén importante que eu creo que é importante resaltar da formación dual intensiva, e agora xa digo, con a nova lei de FP, tamén a ordinaria anterior tamén vai a ir por este camiño, é que ao final digamos que as empresas coas que conveniamos, ¿no?, onde os rapaces e rapazas van facer a súa formación pois en empresa, pois digamos que son un pouco tamén dirixidas hacia o sector primario, non? E ao final alumnos, non, como dicía antes Juan Carlos, non, hai alumnos que bueno, siguen os seus estudios cara ás enxeñerías ou veterinaria, pero sí que é verdade que hai outros que cando teñen ese primer contacto coas empresas do sector primario, pois gusta, e ese o mellor reorienta un pouco a idea que tenían inicialmente sobre que facer o seu futuro, non? Entón, unha maneira, digamos, de captar xente para que se quede no rural no sector primario. E a todo isto que explica Xiana, encántase tamén algo que esbozabas, non? As instalacións das que dispoñen eses centros. Por exemplo, unha cousa que eu non sabía, que nese centro de Sargude que dirixe Juan Carlos, hai alumnos que se quedan, que viven ali, que viven a súa residencia, que é un engadido, non, que lles facilita a moitas familias que puedan enviar os seus fillos a formarse para ser gandeiros o día de mañá, non? Esas residencias que tamén son moi importantes, non? Nos este ano ofertamos 32 prazas, pero esperamos que nos próximos anos poidamos ofertar ata nos 78, 80 coas obras do novo edificio. Claro, ofertaron 32 porque estaban en obras, non? Estamos en obras, de outra maneira, claro, non? Pero sempre con esa... Claro, a idea é que... Con ese objetivo. Claro, facilitar, sobre todo aos menores de idade, temos por 60 de alumnado de 16, 17 anos, que, bueno, pues... as súas familias non lles permiten vir a residir a un piso en Santiago. Facendo referencia ao tema das instalacións, nos dispoñemos de un predio de 100 hectáreas, temos unha gran sala de vacún de leite con ahora mesmo 32 vacas en musido, temos porcos celtas, temos ovellas, cabras, galiñas, cabalos, cabalo de monte, cabalo que está no centro hípico. Dedicamos a mitad da finca a plantacións forestais e a traballos para prácticas co alumnado do ciclo medio de aproveitamento e conservación do medio natural. Dispoñemos de maquinaria forestal que lles permite facer prácticas para despois sair ao mundo laboral e xa integrarse
sen moita dificultade, e no dous invernadoiros de 1200 metros cuadrados que o alumnado de producción agropecuaria pode facer todo tipo de prácticas, plantacións, cultivos, etc. E as granxas que permiten que o alumnado tanto de gandaría como de producción agropecuaria facer prácticas cos animais. Fan prácticas de musido, fan prácticas de... Aprenden sí ou sí. Aprende, claro, aprender facendo, pero realmente, ¿no? Fan prácticas coa maquinaria agrícola para preparar as fincas. Recentemente fixemos o ensilado do millo, ahora están preparando para a sementeira das pradeiras. Son felices facendo... E o director tamén, ¿no? E o director tamén, sí. E logo tamén facer fincapé nos cursos de formación continua. Antes creo que preguntabas a conselleira sobre a mano de obra inmigrante. Inmigrante, sí. Inmigrante. Durante todos os luns e mércores desde primeiros de outubre estamos facendo cursos de formación continua para persoal que traballa no gando porcino, para persoal que traballa na avicultura, persoal que traballa en explotacións de bovino, porque así o exixe a normativa sectorial desas especies, e onde unha porcentaxe do alumnado ten NIE, non tiene NIF, o sea, son persoas inmigrantes que están traballando e ten que formarse deseitadamente. Pois pues é unha posibilidade tamén moi interesante, claro, ¿no? Interesante que ofrecen estes centros. E agora, por exemplo, bueno, pues, ahora mismo estamos co curso de formación de capacitación de benestar no transporte para que poidan transportar animais vivos. E temos, incluso algunos dos nosos alumnos tamén se inscriben neses cursos porque, bueno, lle resulta de interese, pero logo gandeiros, tratantes, persoal que traballa en granxas e que, que yo creo que les aporta unha formación que logo les permite exercer con maior facilidade, e aparte que, bueno, a normativa así o exixe, ¿no? Pois estamos xa pechando, quixera preguntarlle, porque non falamos aínda nada disso, tamén é moi importante, ¿no? A cuestión da mobilización de terras, ¿no? Preguntaballe a conselleira por ese asunto, e dicíalle que a sensación era que iba que a cousa iba lenta, pero é que son moitas terras tamén, ¿no? Moito minifundismo, ás veces ni siquiera se sabe de quen son as terras, ¿no? Ás veces ese é o primeiro problema, saber a quen pertencen, ¿no? Pero aí tamén se está traballando de maneira intensa, ¿no? Sí, o sea, bueno, como decía antes la conselleira, es o relativo a aldeas modelo, polígonos agroforestais, concentración parcelaria, un trabajo que le vas haciendo, en este caso, a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural. Agora tamén ligado outro instrumento da Lei de Recuperación de Terras, que vai empezar a funcionar a fin de ano, pois vai ser o tema do Banco de Explotacións, onde tamén aí o que se vai a tentar facer é que explotacións que cuxos titulares estén en edade de xubilación ou que non poden seguir coa explotación, pois intentar que esa explotación non quede abandonada, as súas terras non queden abandonadas, pero ir máis alá, é dicir, que se poida transmitir a explotación completa, instalacións, maquinaria, gando. Entonces aí estamos traballando tamén dende as oficinas rurais para poder pôr en marcha este banco de explotacións, pois a finais. A finais de ano, hai precedentes, hai experiencias fora deste tipo? Nos estuvemos vendo, pues, para tratar de pôr en marcha, de ver experiencias. Vemos que en Francia, en Irlanda, sí que hai uns plans donde tratan de facilitar que as explotacións non pechen. Entonces de aí intentamos, beber un pouco para tratar de aplicarlo aquí. En outras comunidades do Estado? Nosas comunidades non teño referencia de que haxa isto. Isto, créase esta figura do Banco de Explotacións, créase na Lei de Recuperación da Terra Agraria, que se publicou no ano 21,
está dirixida, pois eso, a fomentar, digamos, neste caso, un relevo na explotación extrafamiliar. Un pouco isto vai a, digamos, vai a coincidir pois con esa xente nova que quere incorporarse, con esa xente non nova que tamén quere incorporarse, ou incluso, como decía a conselleira, pois explotacións que actualmente están en funcionando que poidan acceder a estas explotacións e redimensionarse, aumentar a súa base territorial, que a finalidade é que toda esa capacidade productiva que hai aí que non se perda. Entón, por unha parte, os mozos, os novos, ou quen poida facerse cargo desa explotación, pois vai a ir a unha explotación viable en funcionamento, e por outra parte, a persoa que accede, que a xubila, vai a ter uns ingresos que poden complementar esa pensión de xubilación, pois mediante a venda ou arrendamento desa explotación. A maiores tamén está prevista unha axuda para que tamén posiblemente pois o ano que vem se porá en marcha, unha axuda que provén tamén da axuda do plan estratégico da PAC, que se chama Cooperación para a Sucesión de Explotacións, donde se fará como un proxecto de cooperación donde cooperarán pois a persoa que deixa a explotación e a persoa que se quere incorporar nela. E aí pois haberá tamén un pequeno incentivo pois para que as persoas que se xubilan pois poidan deixen esa explotación para que siga a función. Bueno, pois quedamos sen tempo. Quixera pedirlles unha última mensaxe, non, para eses mozos que non teña moi claro, non, se apostar o todo ou intentar entrar neste vivir no rural e vivir do rural para que se anime, non? Que as posibilidades que ten agora mesmo Galicia en marcha a nivel de formación. A ver, Xiana. Pois eu que lles diría que, bueno, que non teñan medo de acercarse a este sector, porque, bueno, sí que no pasado quizáis non estaba tan tecnificado como agora. Agora hai moita innovación e moita formación detrás. Hai o tema da titorización, co cual eso pois axuda moito a non estar solo, non? Que a veces o que dicías ti antes, non? Te complica un pouco pois acceder a un sector no que descoñeces o mellor que cale o teu futuro, non? Pero con estas medidas de acompañamento, cos centros que temos de formación a disposición deles, non solamente coa formación profesional, senón tamén coa formación habilitante, máis de curta duración, pois que non teñen medo e que se acercan, porque no rural se vive moi ben, a verdade que sí. É un sector que antes non tiña horarios, non tiña vacacións, non tiña días libres. Hoxe en día a tecnoloxía permite ter unha mellor calidade de vida, non? Claro, a calidade de vida é moitísimo mellor agora que o que era no pasado, eso está claro. Sí. Juan Carlos. Pois eu dicir que a aldea xa non é o que describía Xuxeneira Vilas en Memorias dun Neno Labrego, unha mestura de lama e fume. A aldea, sin embargo, é un sitio onde se pode vivir con moita dignidade, con unha calidade de vida que non ten os que viven na cidade, con rendimentos económicos interesantes. Desde logo, animar a toda a xente, a todos os mozos e mozas, a que aposten por lo rural, porque imos ter que comer sempre, eles van ser os productores de alimentos, a súa importancia vai ser vital nun futuro. Nun futuro, o medio rural vai ser máis importante, penso, que a cidade. Por lo tanto, ten futuro prometedor. Eu penso que o presente xa é prometedor, pero o futuro vai ser máis aínda. É importantísimo que se formen. Se formen porque unha persoa formada rinde máis, vive mellor, fai mellor as cousas, ten mellores rendimentos, claro, que unha persoa que non teña a formación que ofrecemos nos centros de formación agrarias. E que se chegue ás oficinas agrarias, non? Que aí tamén pode atopar moita información. Hai que achegarse, non? Pero efectivamente, calquera persoa que queira ter contacto co que queira saber o que traballar nunha explotación ou teña un mínimo de inquedanza que por incorporarse neste sector, pois as oficinas rurais van nos a
a recibir coas mans abertas, vanos atender, asesorar, intentar levar para das mans para que poidan incorporarse nunha explotación, como dicen compañeros, ter unha vida moi digna vivindo no rural. Bueno, pois oxalá sexan moitos os que o fagan, nos que o vexamos, e que os vexamos tamén formar moita xente nova, non, para vivir do rural e no rural galego. Moitísimas grazas aos tres por acompañarnos hoxe, por desvelarnos cousas que tampouco sabíamos, non, que hai que contar para que se coñezan, e estaremos moi pendentes tamén do que fan nos centros, e tan innovadores que temos en Galicia de formación e de experimentación, moi importante esa coletilla. Moitísimas grazas aos tres por acompañarnos hoxe no novo foro del Correo Gallego. Vémonos no próximo. Grazas, moi bos días. Grazas a vos.